Nos saudamos esta comparecencia, a verdade é que temos dito moitas veces que a igualdade está demasiado ausente de moitos debates, mencionáronse aquí dous importantes moi recentes, pero é unha cuestión xeral e realmente gustaríanos que compareceran en máis ocasións para falar desta cuestión, porque se decimos que a perspectiva feminista ten que atravesar todos os debates, pois apliquémolo despois no día a día. Concordamos nunha das cuestións que dixo, nos creemos que este é un problema de todas e de todos, que todas as administracións deben actuar coordinadamente nesto. Como decía, estamos de acordo porque a situación non admite maior demora, non? Pero moitas veces os pactos debense sustentar en realidades e en cuestións concretas. Se hai diferencias políticas, tamén hai que falalas. Para nós non sirve de nada un pacto que despois non se concrete no día a día orzamentariamente. Despois entrarei a falar das cuestións que nos llevemos, digamos, non negativas, sino que quedaron inconcretas do pacto de Estado. 3 mulleres asasinadas este ano en Galicia, a parte máis cruenta, a parte máis visible. Teremos que entrar a ver por que acontecen estas cuestións, por que as desigualdades atravesan a vida das mulleres en todos os ámbitos nos que participamos, e creemos que obviamente fai falta moitísima maior implicación, moitísimos máis recursos e tamén moita máis coordinación. Despois, como primeiro apunte a unha das cuestións que sinalou no relativo ao tema das denuncias, nos creemos que fai falla unha avaliación de por que hai algunhas mulleres que non denuncian. Creemos que moitas mulleres non se deben sentir identificadas en moitas das explicacións. É verdade que se avanzou moito en formación de xénero para os axentes que están neste sentido, pero sí creemos que sigue habendo mulleres que teñen dificultades cando van a denunciar, e creemos que visibilizalo non é dar un mensaxe catastrofista. Creemos que visibilizalo é necesario para que moitas mulleres se sintan recoñecidas. Hai mulleres que, por desgracia, poñen unha denuncia e atópanse con comentarios machistas. Hai moitas mulleres que van a por unha denuncia e que se atopan que despois non teñen os recursos necesarios, de recursos habitacionais, de recursos económicos, e creemos que hai que decilo. Por suposto, hai que pôr as medidas para que isto non aconteza, pero creemos que o tema do acompañamento tamén no momento da denuncia é fundamental. Non pode ser que ningunha muller se sinta sola nun momento tan importante como este, mencionouno vostede, pero tamén creemos que o tema da formación sigue sendo un asunto pendente. Hai que insistir, non pode ser que ningunha soa muller conte un exemplo de comentarios machistas de bueno, muller non será para tanto, bueno, muller... Eso sigue acontecendo, son testimonios reais que dicen algunhas mulleres que van a denunciar, e isto non pode acontecer en ningún solo xuzgado do país, ningún policía pode ter un determinado, e é verdade que nós temos que saudar que hai moitos outros que incorporaron a perspectiva feminista, que están formados e que teñen sensibilidade, pero sí que creemos que hai que tamén facer esa avaliación para que moitas mulleres, ou non moitas, algunha das mulleres que teña esta situación, cando vai a denunciar, se senta recoñecida e diga, no, a administración é consciente de que sigue habendo que mellorar. Despois, como xa se mencionou, é verdade que cando falamos de violencias machistas e cando falamos desta cuestión temos que ter en conta que Galicia ten unha lei bastante máis avanzada. Hai moitas cuestións que se recollen no pacto por primeira vez que nos xa tiñamos, como decía a voceira do BNG, xa temos os debates dados e avanzados dende fai moito tempo. O tema da relación sentimental era unha evidencia, que non tes que ter unha relación sentimental cun home para que isto sexa violencia machista. Isto é un avance. Por iso, quizáis, tamén nos necesitamos en Galicia abrir os traballos para avanzar moito máis. O Pacto de Estado quédase, digamos, atrasado en algunhas cuestións, e sobre todo para nós que temos algunhas cuestións xa debatidas, xa avanzadas, pois tamén temos que avanzar nesta cuestión específica. Despois, como marco xeral, saudamos as medidas que se presentan hoxe nesta comparecencia, o acompañamento psicolóxico, a rede de acompañamento, pero temos que seguir insistindo en que non é suficiente. E tamén temos que seguir insistindo que un ano despois do pacto, cando se aprobou este pacto, anunciaronse as medidas que iban a facerse de inmediato, que todas as medidas se iban a levar adiante, e un ano despois temos a maioría das medidas sin desenrolar, hoxe anuncianse a maioría das medidas sin un desenrolo legislativo e sin un orzamento específico. Entonces, nós temos que decir que siguen sendo insuficientes e ademais chegan bastante tarde. E moitas das medidas non van a raíz do problema. Por porlle un exemplo, falan de avanzar na reinserción laboral das mulleres víctimas de violencia machista. Nos concordamos en que hai que actuar aí, pero quizáis
tamén onde hai que actuar e onde moitas veces se negan a actuar e rexeitan iniciativas deste grupo e de moitos outros grupos parlamentarios nesta Cámara e tamén noutras cámaras é acabar na fenda salarial, na precariedade laboral que viven as mulleres para realmente ir a raíz do problema, que é a dependencia económica das mulleres. Por que as mulleres dependen económicamente dos homes? Haberá que actuar en todas as fases do proceso e non únicamente nas mulleres que acaban denunciando violencias machistas, porque a independencia económica debe ser unha realidade para todas as mulleres do noso país. Despois, co tema dos recursos de atención directa, falou dos CIMs. A verdade é que, cando se fala dos CIMs, cando é para falar ben, sempre en parte se apropian do traballo dos CIMs. Cando é para falar negativamente son os concellos que fan os CIMs. Eu creo que falta unha autocrítica moi importante no tema da relación cos CIMs. Os CIMs sabe que moitos CIMs do país non teñen os recursos suficientes, non teñen o persoal suficiente, que falta coordinación, moi importante a coordinación. A Xunta de Galicia ten que coordinar este recurso fundamental e non o decimos nós, dícenno os propios profesionais e as profesionais que traballan nestes recursos. Despois, co tema dos medios de comunicación, aquí é un dos temas que nos parece máis sangrantes e temos debatido sobre este asunto neste pleno. Teñen rexeitado iniciativas que falan desta cuestión. Hai acordos xa levados adiante nesta cuestión, que non se cumplen, que se incumplen de maneira reiterada. De feito, as xornalistas galegas están organizándose justamente porque a Administración leva moitos anos de deixadez de funcións neste tema e nós levamos insistindo moito tempo. É urxente actuar nos medios de comunicación, son un dos axentes fundamentais para e siguen reproducindo estereotipos de xénero cos que hai que rematar, por non falar de como se explican moitas das noticias de violencia machista como sucesos, non? E creemos que aí a Administración ten un suspenso. A Administración durante moitos anos fixo unha deixadez de funcións absoluta con esta cuestión nos medios de comunicación. Agora, como digo, as xornalistas galegas están organizándose e a verdade é que hai que agradecerlle todo este esforzo. Despois, como digo, esta comparecencia cheganos un pouco tarde, non só porque moi poucas veces se fala de cuestións feministas nesta Cámara, sino porque quizáis houbera sido positivo que esta comparecencia tivera lugar antes de decidir que medidas se van a levar adiante do Pacto Galego como prioritarias, porque máis que anunciar, isto debería servir como un espazo de debate e para realmente, se queren chegar a un acordo, se queren dar un debate, pois quizáis houbera sido positivo que este tema tivera debatidose con bastante máis antelación e non cando xa está todo decidido. E moitas veces o discurso, como digo, non vai da man dos feitos, porque por moito que agora digan que o Pacto de Estado, que se vai a facer todo o posible, que as medidas, nós temos memoria e temos tamén as noticias, e non foi fai tanto tempo, durante meses o Partido Popular tivo bloqueado este Pacto de Estado. Aprobouse o Pacto de Estado, difundiuse por todos os medios de comunicación os 1.000 millóns de euros que íbamos a ter por este Pacto de Estado, e que pasou? Meses despois non había ningunha medida posta en marcha, non había ningún só euro orzamentario, solo na memoria, non tiveron ningún tipo de reparo en por unha cousa, incumplir un acordo e un pacto que vostedes mesmos firmaron, e de feito as nosas razóns para absternos do noso grupo no Congreso confirmáronse meses despois. Faltaba dotación orzamentaria, faltaba concreción e faltaba aplicación real. Por iso nós o que creemos que hai que facer é que todas, unha a unha, todas as medidas teñen que ter unha dotación orzamentaria real, unha data real para porse adiante e unha desenrolo legislativo, unha calendarización. Senón non vai a servir de nada e o Pacto de Estado só serviu para dar titulares. Un ano despois, a día de hoxe, que medidas se levaron adiante deste pacto. E nós creemos que faltou vontade política, porque para nós foi insultante que non tiveran ningún reparo, como decía, en non incluir a promesa dos 200 millóns de euros para ese ano, non? Por iso nós sempre que falamos de cuestións feministas, de cuestións de igualdade, insistimos tanto na cuestión do orzamento. Non sirve de nada que teñamos discursos a favor da igualdade se despois non hai dotación orzamentaria real. E tamén un dos problemas fundamentais é que cando falamos de pacto, nós queremos que este pacto non sexa un pacto que se restrinxe aos grupos parlamentarios. Creemos que ten que ser un pacto do conxunto da sociedade e ten que ser un pacto tamén do conxunto do movemento feminista, que foi realmente as mulleres que se movilizaron quen nos deron o camiño e quen lle marcaron o camiño ás institucións. Por iso nós creemos, e se abrimos un pacto galego, aspiramos a que este pacto se abra de verdade e que a Comisión de Seguimento, por exemplo, do pacto este conformada polas mulleres que están movilizándose polo movemento feminista, porque en demasiadas ocasións non as escoitamos. E vou rematando e diría que o
o fundamental cando falamos destas cuestións é que falta autocrítica. Nós non podemos facer borrón e conta nova como se agora esta comparecencia non se sustentara en todas as políticas de recortes dos últimos anos. Non podemos falar de igualdade, falar de conciliación, cando despois, reiteradamente, recortan en dependencia, recortan en sanidade, cando isto afecta directamente na vida das mulleres. Non podemos falar tampouco de dependencia económica, de rematar coa dependencia económica, cando sabemos que as reformas laborais aprobadas o único que fan é precariedade laboral, aumentar a brecha salarial, etc. Entonces, nós creemos que non se pode facer como que o machismo naceu. O machismo atravesa toda a sociedade, atravesa todas as administracións. Pero tamén é verdade que moitos orzamentos e políticas públicas levadas adiante durante moitos anos non combateron o machismo. Non era unha prioridade. Non era unha prioridade. Nós, o gallá, que grazas ao esforzo de moitas mulleres que saíron á rúa e que visibilizaron que a violencia machista é unha necesidade, o sea, é unha urxencia actuar contra as violencias machistas, agardamos que realmente todos os grupos parlamentarios e o conxunto da sociedade avanzaran nesta cuestión para pôr en marcha todas as medidas. Gracias. Gracias.